Todos sabemos como nos afecta pasar horas pegados á pantalla, pero resulta que non só se resente a vista. Cando abusamos do móvil tamén podemos sufrir das cervicais, ter problemas para dormir ou apertar os dentes pola noite, e todo por culpa da mala postura. Eu suelo estar co teléfono, penso que levo 10 minutos, levo unha hora e media, a veces 2. E cando miro para arriba, a veces hasta che dá así como medio vaído. Pasar moitas horas co móvil pode acarrear problemas de saúde. Hai que darse conta que unha flexión de 60 grados da cervical pode crear unha presión de 27 kg na columna cervical. A maior parte das lesións prodúcense por hábitos cotiáns e esta postura xa ten a súa propia doenza. Chamanlle síndrome do text-neck ou de pescozo de texto, que se manifesta en lesións a nivel muscular e tamén articular. Podemos encontrar contracturas a nivel cervical e a nivel dorsal incluso un aumento da cifosis dorsal, que é esta posición que adoitamos chamar de chepa, non? Unha anteriorización de ombros tamén. A tensión muscular no pescozo pode ter tamén impacto sobre a mandíbula, a mordida e mesmo aumentar o bruxismo. Non quere decir que esta posición leve ao bruxismo ao desgaste dos dentes, pero se iso sumado, esta posición constante de tensión muscular na cabeza, no pescozo, sumado a un malo encaixe dos dentes, pode levar ao bruxismo e ao desgaste nocturno diurno dos dentes. Cada vez reciben máis pacientes con este tipo de problemas que a maiores acusan dor de cabeza e dificultades para dormir. As mans tamén se resinten tras horas manexando o móvil. Podemos encontrar unhas lesións moi típicas como son a tendinopatía de Kerben ou o síndrome do túnel carpiano. Os máis novos son os que máis sofren estas doenzas. O consello é evitar esas posturas prolongadas e procurar elevar o teléfono ata a altura dos ollos.